As imaxes que están a ver con árbores caídos, farois ou postes da luz derrubados repetíronse en todos os concellos do Salnés ao longo do domingo a mañá. Os danos foron provocados polo temporal Beatrice, que se deixou notar non só na comarca, senón en toda a comunidade. Bueno, pode pasar, bastante ben. Non houve aquel boom, mundo de Dios. Aquí non que houve, hai os árboles, víxelos ali, non preguntei. Hai un dementero ahora que caíron ali 3 ou 4 árboles. Home, a noia houve bastante grande, de noite peor. Moito vento e chuvia bastante. Este temporal está moi ben, para mover o mar, para que pesquen os mariñeiros, para que haxa agua nos ríos, para agua para beber, agua para ducharse. Segundo informaron os equipos de emerxencias, rexistráronse en Galicia máis de 300 incidencias. No Salnés as zonas máis afectadas foron Sanxenxo, coa caída de 4 árbores, postes da luz e inundacións na zona de Portonovo, O Grove con numerosas inundacións, Vilanova coa caída de 3 árbores na contorna do Xardín Umbrío e do Colexio Julio Camba e Vilagarcía, coa caída de varios árbores, postes da luz e farois. Pois as incidencias que suele haber en episodios de meteoroloxía adversa, caídas de árbores, anegamentos nas estradas, incidencias con tendidos eléctricos e postes, cartéis publicitarios, o habitual. En Vilagarcía rexistráronse máis de 30 incidencias, sendo máis perigosa a caída dun poste en riba dun vehículo aparcado en carril. Nós o que facemos en estas situacións, o vehículo pois ten danos, teñen que reparalo, e nós o que facemos en estas situacións é pois neutralizar o risco nun primeiro momento, se xa xunto con policía local no corte de rúas ou cortando a árbore de forma que non revista un perigo para o resto da cidadanía, e as demais árbores pois faise cargo, se son municipais pois o departamento que corresponda, e se son propiedades privadas pois o propietario, sempre cando non exista un risco para terceiros. Dende os servizos de emerxencia sinalan que o temporal non foi máis forte que noutras ocasións, pero que a gran cantidade de danos provocados puido ser debido aos refachos de vento que superaron os 100 km/h na mañá do domingo. Dende esa mesma tarde, os equipos municipais xa comezaron a recoller e arranxar os danos nos diferentes concellos.